Unha manchea de contos. Houbo unha vez un neno que era moi pobre. Iso quere dicir que non tiña ningún caixón cheo de xoguetes e aínda menos a neveira chea de comida. Agora ben, unha cousa sí que tiña este neno. Tiña un nome moi bonito e importante. Era o nome dun gran xeneral grego que vivira na Grecia antiga. Chamábase Epaminondas. A Epaminondas o que máis lle gustaba no mundo era ir visitar a súa veciña. Agora saberedes por qué. Epaminondas e Cleopatra. A veciña de Epaminondas era unha nena que tamén era moi pobre, pero que, igual que él, tamén tiña un nome bonito e importante. A veciña de Epaminondas tiña un nome dunha raíña exipcia. Chamábase Cleopatra. Epaminondas estaba namorado de Cleopatra. En fin, sería mellor dicir que estaba namoradísimo, porque a quería máis ca nada no mundo. Pero como era moi tímido, non se atrevía a dicirlo. Para poder ver a miúdo, Epaminondas pedía que lle fixesen encargos que o levasen á casa da súa veciña. Así, tiña unha excusa para ver o cabelo rizado e os ollos brillantes de Cleopatra. Un día, Epaminondas tiña que levar un bolo de pan á casa de Cleopatra. Oíre dicir que para que non che caian as cousas hai que agarralas ben forte. E así o fixo. Para asegurarse de que non lle caese polo camiño, Epaminondas colleu o bolo tan forte como puido. Porén, cando chegou á casa de Cleopatra, Epaminondas tivo unha sorpresa moi triste. Agarrara tan forte o pan que se convertera nunha morea de migallas. O pobre Epaminondas estaba moi avergonzado. Cleopatra deuse de conta e díxolle con voz suave: "A próxima vez que me traias un bolo de pan, envólveo e coloco dentro do sombreiro. Así non se esmigallará." Uns cantos días máis tarde, Epaminondas tivo que levar un cacho de manteiga á casa de Cleopatra. E claro, Epaminondas, recordando o que lle dixera a súa veciña, envolveu o cacho de manteiga e colocouno dentro do sombreiro. E xa podedes imaginar o que pasou. Cando Epaminondas chegou á casa de Cleopatra, a manteiga fundírase por culpa da calor. Epaminondas estaba todo enzoufado. E claro, estaba morto de vergonza. Entón, Cleopatra díxolle: "A próxima vez que me traias un cacho de manteiga, métea de vez en cando no regato, así non se fundirá." A semana seguinte, fixéronlle a Epaminondas un encargo novo. Tiña que ir á casa de Cleopatra a levarlle un canciño. Epaminondas colleu o canciño. E que pensades que fixo? Pois o que lle dixera uns cantos días antes Cleopatra. Pasou ao lado do regato e meteu nel o canciño. E non unha, senón dúas e tres e 4 veces. Cando chegou á casa de Cleopatra, o canciño estaba medio aparvado e non podía dicir nin pío, nin guau guau, nin nada de nada. E daba tanta pena que Cleopatra díxolle a Epaminondas da maneira máis amable que puido: "Mira, Epaminondas, non o tomes a mal, pero sabes que? Non me traias máis nada, porque cada vez que me traes algunha cousa falo peor." Cando Epaminondas oíu o que lle dicía Cleopatra, quedou de pedra. Non ver máis a Cleopatra. Epaminondas non podía imaginar unha cousa máis terrible no mundo e púxose moi triste.
ata que chegou un momento en que estaba tan triste que xa era imposible estar máis triste. E entón Epaminondas preguntouse: por qué? Por que se tiña que resignar a non vela máis se a quería máis ca nada no mundo? Por primeira vez, Epaminondas decidiu que non ia facer o que lle dicían. Non, señor. E íalle gustar moito, porque era un neno moi obediente, e iso si gusta cambialo. Epaminondas decidiu volver á casa de Cleopatra. Esta vez cunha flor preciosa, a máis bonita que atopou. Cando Epaminondas chegou á casa de Cleopatra, díxolle: xa sei que me dixeches que non volvese, pero non che podo facer caso. Sabes por qué? Porque estou namorado de ti. E se ti queres, cando sexamos grandes podemos casar. E que diríades que lle contestou Cleopatra? Cleopatra díxolle que sí, porque ela tamén estaba namorada del desde había moito tempo. Ou sexa que cando foron grandes, Epaminondas e Cleopatra casaron. Non sabemos se foron ricos ou pobres, pero do que sí podemos estar seguros é de que aos seus fillos puxéronlles uns nomes moi importantes.